O claustro do Concello foi o lugar elixido para a presentación da 13ª edición do Festival Internacional de Arpa Vila de Noia. A cita celebrarase do 29 de xullo ao 1 de agosto. A xornada inaugural contará coa actuación da Real Filarmonía de Galicia, que estreará a peza Alén do Azul, do compositor coruñés Teo Montero, obra gañadora do Premio Portus Apóstoli 2025. O festival consolídase un ano máis como unha das citas imprescindibles do verán. Serán 10 concertos, todos eles de balde, con artistas de renome de talla internacional. Polo festival pasan aproximadamente unhas 2.000, entre 2.000 e 2.500 personas que proceden durante os 4 días, que proceden de todas partes de España, tamén dos países veciños de Francia e Portugal. Hai que ter en conta que o Festival Noia Heartfest hoxe en día é o festival máis importante deste instrumento en España e na Península Ibérica. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita. O Noia Heartfest consolídase ano tras ano como unha cita de referencia no panorama musical galego. Un lugar de encontro, aprendizaxe e celebración alrededor dun instrumento tan antigo como universal, a arpa. Dentro do Concello de Noia queremos agradecer o traballo das persoas e entidades que fan posible esta iniciativa e, por suposto, a presencia de todos e todas vós que contribuídes a este festival que siga medrando edición tras edición. O festival conta tamén co apoio, ademais do Concello da Xunta de Galicia, a través de Turismo de Galicia e do proxecto Concertos do Xacobeo. É un orgullo para Galicia, para Noia e para a súa contorna, pois poder albergar un festival destas características na súa 13ª edición xa, e para nós, pois, bueno, é unha obriga apoialo, porque realmente o que se pasa por aquí durante estes días é o millorciño da interpretación da arpa, e desde logo, pois, bueno, dentro deses concertos do Xacobeo, que son 185, foron o ano pasado. Este ano esperamos repetir prácticamente a mesma cantidade e con unha afluencia de máis de 1,5 millón de persoas, pois, bueno, a mellor aquí a afluencia sí que é máis modesta, pero desde logo estamos ante un dos festivais máis importantes do seu xénero, pois probablemente de Europa, non? Como en anos anteriores, todos os concertos celebraránse en diversos espazos, que inclúen dende o Teatro Coliseo Noela e o Liceo de Noia, ata marcos históricos como a Igrexa de Santa María a Nova, a de San Francisco ou mesmo a Praza do Tapal.